Bueno, mañá máis a sombra do 4-0 de hai 2 anos. Bueno, a maioría non nos tocou vivir ese partido, pero bueno, sí que témonos na mente tamén, sabemos o que pasou, pero bueno, foi xa hai tempo e non ten nada que ver co que hai agora, pues, válenos como proba de que pode volver a pasar, pero bueno, que non é algo que nos preocupe demasiado. Vou te contar un segredo, e é que o campo do Alcorcón está ligeramente inclinado. A ver, para que lado? Si para unha posterior para outra, tens que ter moito cuidado para elegir. É unha parte para cada un, entonces, non? Digo, pero mellor na primeira metade que nos metemos cara. Bueno, sí, sabemos que un equipo forte na casa, ainda que últimamente, bueno, tampouco estuvo sacando tan bons resultados, pero bueno, sabemos ao que nos enfrentamos, pero bueno, é como casi todos os partidos que xogamos, son moi igualados, se van a decir en pequenas cousas, a ver se estamos acertados. Si se parece a aquel equipo de hoy en dos cosas, la efectividad balón parado, el otro día volvió a marcar contra la Ponferradina, y las contras. Son dos cosas que precisamente el Deportivo pues, le cuesta defender, ¿no? Pero especialmente el balón parado, en el que habéis estado trabajando bastante esta semana. Sí, bueno, casi todos os equipos estamos a facer os goles a balón parado, o sea que sexan máis ou menos especialistas, pois ao final casi é o mesmo, que o que temos que estarnos moi concentrados, facer ben o noso traballo, intentar que non haya tampouco contragolpes e sobre todo, bueno, pois na estrategia estar con moita concentración, colocarse rápido e, bueno, si estamos así, pois penso que tampouco teríamos que ter tanto problema. Sigue el debate sobre la forma de marcaje que ha habido estas semanas o ahora ya lo tenéis un poco más claro? Sí, penso que o temos máis ou menos claro. O míster decidirá ao final como defendemos, pero bueno, temos varias opcións e creo que todas máis ou menos pues, sabemos xa o que temos que facer. Hoy, bueno, acaba de venir el doctor Arias a darnos la buena noticia del alta de tu compañero y amigo Álvaro. Supongo que él ya nos comentó que estaba moi feliz y tú como amigo tamén. Home, para min é un motivo de felicidade enorme, non? É con un rapaz que levo xogando desde moito antes de estar xa no Deportivo, e, bueno, teño un cariño enorme. E, bueno, pues para min é unha noticia espectacular que se recupere despois de tanto tempo, e, bueno, esperamos que non volva a pasar estas cousiñas e que siga para arriba, e esperemos, bueno, e desexo o mellor. Además, el propio doctor nos comentaba que el proceso de recuperación, en el caso de Álvaro, es ejemplar en cuanto a ánimo y en cuanto a trabajo, como que los compañeros también lo habéis notado. Sí, bueno, eu viví no día a día e sí que pois sempre ves a outros rapaces que igual pois están un pouco máis calidbajos, e el sempre afrontou con moita positividade, con moito traballo, e así foi, que creo que se recuperou pois bastante ben e rápido, e bueno, xa demostrará que ten un nivel pois moi alto. Volando co que o fútbol en sí, a mí chama a atención tanto cambio de ritmo, tanto cambio de sistema durante un partido, que logo cando un son responsables tenemos goles. Isto a veces algo que non se entende, o que sucede no último partido contra o Sporting. Bueno, pois a veces hai que buscar tamén outras opcións, e o entrenador pensou que era acertada, e bueno, ao final, pois mira, logramos empatar. Si que hai veces que igual pois estamos un poquinho máis, pois nos descolocamos un pouco, pero penso que outro día, pois máis ou menos, si que na segunda parte pois tivemos máis chegadas, e tampouco, bueno, pues penso que foi un cambio acertado nese momento. O nivel de exigencia ahora que todos os fichases vai ser cada vez maior, sobre todo por parte dos xareiros, vai exigir estar arriba. Sí, antes do inverno o equipo reclamaba pois uns fichajes, penso que chegaron, pero que tamén necesitan un proceso de adaptación ao equipo, que xa penso que están prácticamente adaptados, que dalle, bueno, pois un pouquiño. Penso que, bueno, que nas próximas semanas se verá o verdadeiro nivel do Deportivo, e esperamos que sea así. O tema Chena mandou un recado bon para que quero entender, dixo que había que espabilar referentos non. Bueno, eu chaco máis un proceso de adaptación, que é xente nova, que pois non, excepto Salomao, que se estivera no pasado, pois que non coñecía nada do que había aquí, venen algúns de outras ligas. Penso que, bueno, xa están adaptándose, penso que nas vindeiras xornadas pois aportará moito máis e o equipo pois medrará moito. E que tal coa defensa de tres? De tres centrais, quero dicir. Bueno, eu encontro-me cómodo con tres e con dous, pois será
entrenador que decida. Está claro que en defensa de tres, pois dependendo de si xogas con dos laterais máis largos ou máis defensivos, pois sí que é un esquema máis ofensivo ou máis defensivo, pero bueno, ao final os esquemas son o de menos, é máis o carácter que mostran os xogadores, a atitude, e bueno, non é algo que preocupe moito. La defensa de tres, en todo caso, implica mayor implicación precisamente de los centrales a la hora de sacar la pelota desde atrás, ¿no? Y es algo en lo que tú te mueves bastante bien. Sí, bueno, o xogar con tres, pois normalmente os laterais xogan un poquinho máis arriba, así que temos que levar máis a iniciativa, e bueno, pois a mí personalmente sí que me gusta pois levar a iniciativa co balón, pero bueno, tamén con dous penso que tamén temos que asumir responsabilidades, porque os centrais, sobre todo nun equipo que trate de ser dominante nun partido, pois penso que teñen que levar tamén moito o dominio do balón. E xogando con Marchena ao lado, agora tamén con Lopo, estás cada partido, son xogadores moi veteranos, ti que és moi novo nesta categoría, novo en xeral, estás madurando moitísimo cada partido, estás facendo un veterano a pasos insignificantes. Home, sí, entre entrenar con eles, con xente tan preparada e veterana, e competir con eles, e depois a propia competición, pois sí que che fai madurar a pasos agigantados. Para min é un privilexio ter a estes compañeiros, e xogar nesta categoría, pois sí que xe dá moito. E esa madurez futbolística influye tamén a hora de defender estas maneras xogadas a balón parado. Crees que gaña con dos equipos cada partido, neste caso ti tamén como un dos responsables, que te notas cada vez máis seguro nese sentido? Sí, é como todo, vais ganando experiencia, aprendendo dos erros, e sí que, bueno, pois eu penso que vas mellorando pois a base de errar e de ver pois tamén acertos dos compañeiros ou dos rivais. No campo hai algún xogador que a hora de defender este tipo de xogadas que directamente no campo pois organiza un pouco? Penso que todos tratamos de colocarnos máis ou menos rápido. Sí que, bueno, pois normalmente o porteiro, que é o que ve máis de frente como estamos situados, pois sí que é o que máis axuda, pero bueno, penso que entre todos máis ou menos vamos falando para colocarnos. Non hai así ningún que, bueno, pois que dirixa un pouquiño a colocación. Pero dá a sensación, por menos dende a miña ubicación, non? Para o partido, que o que está bien sin a batuta é Carlos Marchena. Todos mantan a defensiva. Home, sí, sí que é un das voces máis altas a hora de colocar a defensa, é verdade que sí. Vale.